hoxe no Liceo, como solemos facer desde estes últimos anos, diferentes catas, tanto de viño como de cervexas, como de, bueno, sí, de viños e cervexas. Hoxe toca de viños e, bueno, este representante de bodegas de Rioja, de Ribera del Duero, ten do Ribeiro, ten de Albariño, despois presenta unha serie de viños aquí. En esta ocasión presenta un blanco, un Ribeiro, presenta un cosechero da Rioja e presenta un Ribera del Duero. E bueno, como sempre que estamos facendo estas catas que ten bastante boa acollida, que os socios pues, gustan e veñen a elas, de feito creo que hai anotadas casi 80 personas, e a directiva pues, pon un grupo de música, ¿no? Que en esta ocasión son Broken Pitch, que son de Vigo e están recollendo bastante repercusión e eu creo que son un grupo moi bo. E nada, como sempre, intentando facer cousas o fin de semana para que os socios podan disfrutalas e nada máis. Hola, boas noites, gracias a todos por vir, estamos aquí para degustar uns viños, esperemos que estedes todos a gusto, sentastevos máis ou menos. Hai de todo nas mesas, hai pinchos, hai viño, non vai a ser que nos coláramos. Agora temos o próximo mes tamén prevista outra cata de viños que é dunha, en este caso xa é unha bodega xa galega, 100%, que é Paco y Lola. Esos presentan albariños, esa cata vai a ser pois xa directamente desde a bodega, non en este caso que é un distribuidor da bodega aquí en Galicia. Eso non, eso veñen xa directamente os propios da bodega e van a presentar unha serie de viños novedosos, porque están intentando conseguir un albariño con añada, o sea, que se faga bello o albariño, porque normalmente os albariños son de ano. Pois agora queren facer, van a presentar aquí un viño, un albariño con añada. Entonces, bueno, aparte de outros produtos que teñen eles na bodega, e iso é para o mes que ven. E tamén vai a ser unha cata de viños que é con música tamén. E, bueno, tamén esperemos que teña acollida igual que esta, que a xente se anime, que se anote.